O Concello de Chantada pretende reducir gastos na xestión e tratamento do lixo. Para iso levarán a cabo unha campaña de concienciación entre os habitantes en materia de reducción de lixo e fomento da participación veciñal no sistema de recollida selectiva. Foi un asunto que trataron Luís Lamas e Manuel Varela o pasado xoves, cando o presidente de Sogama visitou Chantada e mantivo unha xuntanza co alcalde. Seguir insistindo nas posibilidades que hai de aforrar no vertido de lixo, se somos capaces de seleccionar e verter cada cousa no seu sitio, non? Podemos dicir ao respecto que o Concello de Chantada está en torno ás 50 euros de tonelado que lle costa verter en Sogama. Se somos capaces de eliminar todo o vidrio que aínda vai no contenedor verde, que pesa bastante, que o do plástico metemos o contenedor amarelo, que o papel vai ao contenedor azul, pois estamos aforrándolle diñeiro ao Concello. Se en vez de levar todos os días 9-10 toneladas, pois somos capaces de levar 7, pois son, se eran 9 e son 7, son 100 euros menos que pagamos diarios. Parece unha tontería, pero ao cabo do mes son 3.000 e ao cabo do ano 36.000, non? Unha cantidade que se podría recortar se se fixese unha mellor xestión dos residuos por parte dos veciños. E como medida experimental para facer máis doado a selección do lixo no medio rural, o Concello poñerá a disposición de 50 familias bolsas específicas de cores azul, amarela e verde, co obxecto de facilitar a correcta segregación de materiais tales como papel, plástico e vidro. Pois vamos a repartir nunha primeira entrega pois en torno entre 40 ou 50 containers destos, e o que queremos é que desto xurxa o boca a boca e dice, oye, ti como estás vertendo o lixo? Pois eu estou facendo desta maneira, non? Vamos a facer esa prueba que está a facer en poucos, pero en algúns concellos xa, que está dando os seus frutos, e nos queremos facer tamén, e facer campaña de sensibilización tamén outra vez con folletos, tanto nos colexios como pola rúa. E é importantísimo que cheguemos a todos os cidadáns e que todos nos responsabilicemos precisamente de isto. Para darnos conta de como se debe facer a separación, porque se tes as 3 bolsas na casa, e dice, bueno, pois este eche para o vidro, está o verde para o vidro, o amarelo para o plástico e o azul para o papel. Pois estálo vendo e estar facendo a separación do distinto lixo. Bolsas que axudarán a concienciar sobre a necesidade de separar e reciclar as distintas basuras que xeran as familias. Unha iniciativa que non terá ningún custo para o Concello e que se iniciará a finais deste mes. E faríamos esa prueba un pouco así, desta maneira, con 40-50 familias que nos estén dispostas a facer esta obra, por así decirlo, e que despois iremos expandindo na medida do posible hasta o máximo que poidamos. Vale. Que coste ten isto para o Concello? Este coste, en principio, non vai a ter coste ningún. Este reparto de bolsas vai a ser totalmente gratuito, así nos dixo o presidente de Sogama, e estas 2 ou 3 campañas que vamos a facer de sensibilización e de educación, por así decirlo, non nos vai a costar nada ao Concello. Deste xeito, recordar que o contedor verde é para residuos orgánicos, o verde redondo para vidro, o amarelo para plásticos e latas e o azul para papel. Lembrar tamén que cada vez que botamos as basuras nos contedores que non corresponden, botamos a perder todo o esforzo feito polos veciños que fixeron a selección axeitada, xa que a súa reciclaxe vese afectada e incluso imposibilitada. Por outra banda, o alcalde lembrou que tomarán medidas drásticas para evitar os vertidos incontrolados no rural. E aviso, pois por última vez, por así decirlo, a quen collamos da hora en diante facendo un vertido desta índole, vaille salir caro, porque o primeiro que vamos facer é chamar ao Seprona, identificar, chamar ao Seprona e arrearlle o que lle hai que arrear, porque é que non é normal, eu non entenderei nunca porque se tes todas as posibilidades de facer os vertidos pois o lixo normal e corriente de todos os días, ou no punto limpio, no vertedeiro de escombros, e que vayas a tirar a calquer monte. Nin debes tirar nin no teu, e menos no de nadie, non? Entonces, a que nos siga tirando cousas por aí, pois vai a ter disgustos, e estamos dispuestos a dar ese paso, pero con definición.